O Correlingua, carreira non competitiva que reivindica o uso do idioma galego, chegou a Vigo a poster recorrido diferentes núcleos do país, como Ourense, Lugo, Pontevedra, Monforte, Silleda, Bueu, O Rosal, A Coruña ou Ferrol, logrando a participación de milleiros de escolares. Ademais da carreira, o certame comprende diferentes premios, como a de banda deseñada, vídeo, temas musicais en galego ou o do propio manifesto. O galego é unha lingua con historia. O galego é unha lingua honorável. É unha lingua con pasado, con memoria, con prestixio e con tradición formidável. Desde a CIGA Ensino, coorganizadores do evento xunto a SPG, a Mesa pola Normalización Lingüística e os concellos de Pontevedra, Lugo, Ourense e Vigo, valora positivamente a convocatoria deste ano, que acada a sexta edición. Os grandes objetivos eran propiciar a reflexión sobre a situación da lingua e sensibilizar e concienciar a sociedade a través precisamente da xuventude e da mocidade da necesidade de defendela, ¿no? De defender a lingua. É unha actividade que se fai sempre no mes de maio, con anterioridade á celebración do Día das Letras. O Correlingua está a contar coa participación do actor Pepe Penabade, así como con diferentes actuacións musicais, como é o caso do grupo Noyes Monoulius Dop, que interpretou en Vigo o tema gañador do certame Correlingua 2013. O tipo masculino da USC, menudo vacilón, vai aquí toche montou. A ver, Galicia! Canción gallego americana, una canción gallego americana, una canción gallego americana, una canción gallego americana, de amor, de amor. Una canción gallego americana, una canción gallego americana, una canción gallego. Viejo americana. Gracias, gracias. Muchas gracias.